Ola a todos, benvidos a un novo episodio do En Vez da Páxina, este podcast literario no que falamos de libros e de todo o que ten que ver coa literatura que a min máis me interesa e hoxe temos a un Premio Nacional de Literatura Infantil e Xuvenil entre moitos outros galardóns que leva recibidos ao longo da súa xa moi longa carreira literaria. Está no centro de Vigo, no comedor da súa casa, e o meu pai, Antonio García Teijeiro, que ven de publicar no selo Lusco Fusco dentro da editorial Elvira no ano 2024, a finais do ano 2024, este libro que aquí teño nas miñas mans, que se titula Sentado diante da fiestra. E aí está esa fiestra que ademais pode abrirse e que dentro pois, ten unhas magníficas ilustracións, pero ademais non só as ilustracións, senón tamén o deseño de esas ilustracións de Xulio García Rivas. Antonio, benvido a este episodio especial do En Vez da Páxina, ademais, nesta ocasión, en lingua galega. Ola, Antón, encantado de estar aquí no En Vez da Páxina, pero teño que aclarar algo que acabas de dicir, o deseño non é de Xulio García Rivas. Non, o deseño non, as ilustracións. As ilustracións, si son pinturas realmente, non? Son pinturas que serven de ilustración. Nada, estou encantado de estar aquí para falar un pouco. De quen é o deseño? Xa que dicías... O deseño é de Rubén Romero, que é unha persoa con moitísimo gusto, moi rompedor e que fixo un traballo verdadeiramente excepcional, non? É que é un libro moi atractivo, tanto polo contido, tamén como pola súa presentación, pola súa edición, como podemos ver aí a toda cor na cuberta, e ademais o que contén este libro son 51 artigos publicados no suplemento Estela do Faro de Vigo. E Antonio, antes de falar do contido, explícame un pouco como tivo lugar, como xurdiu este proxecto de escribir estas columnas, bueno, non columnas, realmente artigos para o Faro de Vigo. Bueno, pois foi xa hai varios anos que Rogelio Garrido, o director de Faro de Vigo, chamoume xunto con outras 3 persoas e propúxonos facer un artigo mensual de entre 700 e 800, sin chegar xa a 800 palabras sobre o tema que nos quixeramos, non? E a verdade é que foi para min algo moi gratificante, porque sempre me gustou o artigo literario e, por outra banda, pois facelo no Faro de Vigo, que é evidentemente o meu periódico de toda a vida, ese periódico que entraba na casa, ese xornal que líamos todos dende ben pequenos, polo que seguías o que pasaba sobre todo na cidade, que é o que máis me importa. Bueno, escribir para o Faro dunha maneira fixa e continua, bueno, para mí foi unha enorme satisfacción e é algo que fago con moitísimo gusto. Son artigos, pero artigos especiais, artigos dun importante contido literario que se publican no Faro de Vigo e agora se recollen neste volume. Para ti, Antonio, que relación hai ou pensas que existe entre a literatura e o xornalismo, entre a literatura e os periódicos? Bueno, evidentemente un artigo xornalístico inmediato é imposible que sexa literatura, non? O artigo literario, digamos que literario, o artigo que vai máis alá, que fuxe da inmediatez, é un artigo moito máis reflexivo, menos urxente, que che dá tempo a pensar, que che dá tempo a enfocar todo aquilo que ti queres dicir, e podes elixir tanto o ton como a linguaxe que se emprega, e normalmente ten sempre unhas miras que son, digamos, máis atemporais, non? É dicir, non estás pillado polo tempo,
polo tempo no que vives, non estás pillado polo tempo no que vives, e si estás tranquilamente pensando en que é o que queres reflexionar, porque para mí unha das características do artigo literario é a reflexión do que escribe e provocar a reflexión de quen o lee, non? Entón, bueno, podes utilizar situacións persoais, é algo que eu si fago, porque me interesa de alguna maneira volver sobre os meus pasos que fun dando ao longo do tempo para pensar no presente e non renunciar ao futuro, e a partir de aí é evidente que o artigo literario toma forza, o artigo xornalístico, pero que ten un claro enfoque literario, toma corpo. Hai moitísimos grandes escritores que escribiron artigos literarios, por decir así, non? Artigos de reflexión. Estou pensando en Galicia a Xosé Luis Méndez Ferrín, estou pensando en Carlos Casares, estou pensando en Francisco del Riego, estou pensando en moitísimas. Pero iso trascende non só Galicia, senón en España, e hai moi bons xornalistas literarios, por exemplo, en Latinoamérica, non? E a mí me interesa moitísimo, por exemplo, o que fai Martín Caparrós, o que fai Leila Guerriero, o que fixo Gabriel García Márquez. Non esquezamos que Gabriel García Márquez foi un xornalista que xa escribía artigos literarios antes de publicar 100 años de soledad, que estamos falando de algo importante, non? Entón, bueno, a mí sempre me atraeron este tipo de artigos. E, bueno, cando tiven oportunidade, eu probei por aí. Parece que non lles disgustou porque xa levo moitos anos facendo. Entón, bueno, pois é para mí unha ilusión, é un reto, procuro fuxir da actualidade ou deixar só unha pincelada, pero procuro mirar un pouco máis en global, ¿no? para ver como encaixa a miña vida, os meus gustos, as miñas opinións dentro deste conglomerado deste tempo que nos tocou vivir. Sí, entre os que amentaches, pois tamén eu penso en Eduardo Galeano, en Galiza, por suposto, Álvaro Cunqueiro. Álvaro Cunqueiro, que sí, que se me quedou, e Galeano tamén, sí, evidentemente. Como comezaches ti, Antonio, a escribir artigos literarios dentro dos periódicos? É dicir, esta non é a primeira vez que escribes unha xeira de artigos nos periódicos. Como lembras ou podes falar un pouco deses primeiros pasos que deches neste tipo de texto? Hai moitos anos había unha revista que iba integrada no Faro de Vigo e que coordinaba Xosé Antonio Perozo, que se chamaba Artes e Letras. E aí tiven a oportunidade de escribir algún artigo, non? Eu recordo un que fixen sobre Strindberg, recordo que fixen outro sobre Camus, que eu escribía un pouco antes de pensar en publicar sobre aqueles personaxes, aqueles escritores, sobre todo, que me gustaban, non? Eu recordo escribir un sobre León Felipe que non sei se chegou a publicar, pero que sí leu Álvaro Cunqueiro porque lle chegaron, meu pai lle deixara unha serie de artigos, e recordo que falara moi ben de artigo de Camus, o de León Felipe, e notei que a don Álvaro lle gustaba, non? Ben, pois eu empecé aí en Artes e Letras publicando algún artigo, depois tamén publiquei algún artigo xa máis didáctico no suplemento da Pizarra, depois fixen crítica literaria en distintos medios. Bueno, todo empezou aí, non? A min gustábame escribir para o xornal, nunca pensei, é verdade, ter unha fiestra aberta como é a miña sección. Para min iso é un luxo. Eu recordo os artigos, por exemplo, de La Arboleda Perdida, que na última etapa da súa vida fixo Rafael Alberti en El País, e a min aquilo tamén me animou, non?
a pensar que esa era unha boa maneira de facer literatura, de alguna maneira, tampouco, pero que si a literatura non estivese demasiado despegada do que é o xornal. Eu creo que aos xornais lles falta un pouco de literatura e cada vez valles faltar máis, porque parece que agora en xeral o que prima é o inmediato, é o que chama a atención, é o que un pouco o menos interesante, non? Por iso eu agradezo ao Faro de Vigo e a Rogelio Garrido en particular pois esta posibilidade que me deu e dende logo, mentre se les queiran, seguirei facendo. Pero sí que hai un componente de inmediatez nestes artigos, ¿no? Porque son artigos que ti escribes e que se publican con certa rapidez, non é como escribir No, un libro, un poemario que despois tardas pois meses, no, meses, no, anos en no, pero publicar, ou non? a inmediatez eu non me refería a iso, a inmediatez dos feitos. Ujú. Eu podo, dentro dun artigo de 700 palabras, 700 e algo palabras, poñer pois unha pílula de algo que en el momento me chocou, pero o centro do artigo é produto dunha reflexión sobre a sociedade, sobre as artes, sobre non sei, os comportamentos humanos, etc. Refírome a inmediatez niso. Ujú. É dicir, non son artigos que eu teño todo un mes para preparalos. E vou facendo en canto teño o momento axeitado, non? Entón, eu falo de inmediatez da noticia. É Ujú. dicir, os artigos son, hoxe en día, noticias que van producindo cos xornais digitais moito máis, non? Pero eu falo da non inmediatez dos temas que tocas. É Ujú. dicir, procuro tocar temas que cheguen a xente, que sexan de alguna maneira universais, malia que partan ás veces do particular. Quero que sexan, pois, eso, unha aproximación miña moi clara, pois, ao pensamento, tanto social, pois non sei como cultural que se dá, non? Estou moi farto do pensamento único e hai que abrir as fiestras a outra maneira de pensar, sempre que cando se sean maneiras de pensar evidentemente éticas, non? Quen lea o libro poderá ver que as temáticas son moi variadas. Hai literatura, música, docencia, lembranzas, deporte, etcétera, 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 non? Entón, Claro, todo o que conformou a miña vida, non? É que, no fondo, isto, salvando as distancias, evidentemente, é como a arboleda perdida de Rafael Alberti, pero ujú. en fin, sin esa calidade humana e literaria. Pero, bueno, humana non sei, pero literaria de logo non. E claro, a miña vida conformouse, aínda se está conformando, porque isto é algo que nunca para, nunca se detén, non? Pois de moitas facetas, non? Para min o deporte, por exemplo, axudou a socializarme en momentos difíciles da miña infancia e adolescencia. A música foi, para min, o descoberta da música foi tamén unha ventá que se abriu para empezar a ser eu mesmo. Non che digo nada da literatura e dos distintos poetas e narradores que ao longo do tempo, ia lendo, iba descubrindo e iba cambiando as miñas maneiras de pensar, non? Se che falo de algo ao que me dediquei durante toda a miña vida, como foi ao ensino, pois iso tamén ten evidentemente moito que ver. E logo que me preocupa, hai cousas que me preocupan moitísimo, como a violencia, como a guerra, o que está pasando en Gaza, o que está pasando en Ucrania, ou en Ucraína, o que está pasando en Yemen, que non se fala moito, agora se empeza a falar, por parte da Arabia Saudí. Pero tamén me interesa moitísimo, digamos que a formación dos mestres, a formación do alumnado en xeral, a falta de oportunidades que se está dando a memoria histórica, moitísimas cousas que forman parte de min, de meu ser, e que non podo, baixo ningún concepto, digamos que eliminar dos meus intereses, e cando teño a posibilidade de escribir,
pois escribo. Dis que tes máis ou menos un mes para preparar cada un destes artigos antes de que se publiquen despois no Faro de Vigo, que cale Bueno, 4 semanas, sí, 4 semanas. Somos 4. cale, por tanto, o procedemento de escritura que sigues para, pois, para elixir os temas e despois, pois, dende que elixes o tema ata que, pois, faz unha pequena, pois, non sei se investigación ou lectura previa e despois a escritura Sí. destes Eu estou textos. lendo un libro, por exemplo, e digo, deste libro ten que sair un artigo. Estou escoitando música e digo, este músico é verdadeiramente genial. Aquí hai que facer un artigo. É un pouco o resultado da miña ollada á sociedade e a min mesmo, a todo o que me rodea. Aí parte un pouco a idea. Por exemplo, agora mesmo estou lendo unha biografía magnífica de Julián Casanova, o historiador especialista na época da República, Guerra Civil, etc. Unha biografía de Franco. Tiña pensado xa para este próximo número, o artigo, tiña pensado falar de cine, de unha película que vin, dese tremendo documental que gañou Óscar con relación a Cisjordania, pero empecé a ler esta biografía, fun incapaz de deixala, e sin querer chamoume a porta da miña necesidade e dixo, tes que escribir sobre isto. E niso estou neste momento, por exemplo. Entón, forma parte un pouco de andar pola vida, como sempre digo, cos ollos moi abertos, cos oídos moi atentos, co corazón moi permeable para captar o que pasa e sobre todo, pois, demostrar un certo compromiso, un compromiso social, un compromiso cultural. A min preocúpame que se lea pouco, me interesa que os mestres lean e ás veces non leen todo o que tiñan que ler. En fin, estas cousas que eu noto e que agora a meus 72 anos podo empezar a dicir, non? Con moito respeto, evidentemente, pero que estean aí, non? Para min, a característica principal da túa escrita, Antonio, sexa o que escribes, mesmo ás veces diría, sexa o que dis, o que falas, é a poesía. Penso que moito do que ti escribes, mesmo se é prosa, pois é realmente prosa poética. Entón, pregúntome que relación hai entre a poesía e estes textos que escribes pro Faro de Vigo e que se publican agora nesta escolma, sentado diante da fiestra. Pois iso que dis ti, pois debe de ser verdade porque todo o mundo o di. Eu cando escribo, normalmente sempre hai, non sei, ese toque poético que non o busco, pero que me sai. Eu son incapaz de escribir como outra xente que fai magníficos artigos, pero que non van buscando poesía ni literatura. Son artigos moi necesarios, artigos irónicos, con humor, desenfadados. Eu son incapaz, cada un eu creo que ten, pues, bueno, a súa maneira de expresarse literariamente ou xornalísticamente, e eu que son incapaz de escribir algo, ou ao menos teria que poñerme, pero cústame moito poñerme a escribir algo que non roce, de alguna maneira, a poesía. Porque sempre dicen que a poesía, aparte de ser a alma das palabras, é a miña vida, non? Eu non concibo xa a miña vida sen poesía e sen música. E hai música que eu considero auténtica poesía. E iso é algo que fun comprendendo a medida que lía e a medida que escoitaba. A min, por exemplo, hai sonatas de Beethoven ou cuartetos de Beethoven, cantatas de Bach ou quintetos de Schubert que me parecen auténticamente poesía. Unha poesía musical, evidentemente, pero poesía. Es decir, están
rabuñando no máis interior de nós mesmos para emocionarnos, para facernos máis sensibles, para que nos decatemos, perdón, que a vida é moito máis que unha carauta, que hai que profundizar. E entón é evidente que eu cando escribo narrativa, a poesía está presente. Eu creo que neste libro, nestes artigos, hai moito de poesía, aparte da cando xa te dedicas a falar dun poeta, pero evidentemente hai moita poesía porque eu non sei facer escribir de outra maneira. Entón, bueno, a poesía é vida, poesía é a miña vida, e levo loitando por iso para que dende abaixo todo o lectorado poida ter poesía pois, dende hai máis de 40 anos. E como ti mesmo dicías, Antonio, outro elemento sobranceiro da túa obra é a música. Isto é evidente, non temos máis que, bueno, se alguén está a ver esta conversación, non a escoitala simplemente, pois pode ver algúns poucos aí dos milleiros de discos que existen e que están na casa de Antonio García Teijeiro. Dende o punto de vista do proceso creativo, Antonio, cal é a túa relación coa música? Comezaches a falar un pouco diso, pero gustaríame que aprofundises un pouco máis niso. É que a miña relación coa música non parte en si mesmo da creación, parte da necesidade que eu tiña de música. Eu sentíme moi só en determinados momentos cando era neno e mesmo adolescente. Non me sentí máis só grazas ao deporte, non? Que me socializou, pero sentíme moi só. Eu reflexionaba moito máis cando todo ao meu redor era algo verdadeiramente un conto de fadas, según dicían, e era todo o contrario. Eu refuxiábame de alguna maneira primeiro na música, antes que na poesía, refuxiábame na música. Para min os Beatles, por iso, sempre serán un referente fundamental, porque eles, ti ben o sabes, significaron un cambio social e cultural en Reino Unido, en Europa, pero fíxate ben, en España en plena ditadura. Entón, para mí os Beatles foi como eso que se di sempre un lugar común, un sopro de aire fresco que entraba pola fiestra, e eu sentíme distinto en cando empecé a escoitar aos Beatles. E os Beatles levaronme aos Rolling Stones, e os Beatles levaronme a moitas outras. O sea, ata ese momento xa eu gozaba dos grupos españois da época, como eran os Brincos, os Bravos, os Iberos, el Honestar, Salvajes, todo eso. Pero os Beatles, bueno, cando realmente captei a esencia dos Beatles, algo no meu interior rachou e veu para quedarse. Depois xa, se engades a Bob Dylan, que para min, ben o sabes, é o máximo, non? O máximo da música, digamos, popular, para entendermonos, ainda que xa é un clásico a todos os niveis, coas súas letras, coa súa actitude, etcétera, etcétera. Tanto Beatles como Bob Dylan me empurraron e me axudaron a rachar con moitas das cadeas que eu tiña, que moitas veces non era consciente, pero outras veces sí. E cando non era consciente era porque me refuxiaba, me illaba eu na música. E aí empecé eu a cambiar moitísimas cousas. Despois xa non che digo nada cando entrou Paco Ibáñez, e é o momento en que de verdade entra a poesía. E a poesía cambia a vida, como xa o dixen moitísimas veces, e a partir de aí, pois as lecturas, os compromisos, rachar con moitísimas cousas, enfrontarme na casa, buscar o meu camiño, en definitiva, que non me marcasen, e repudiar a ditadura que durante moito tempo me estivo adormecendo, non? E eso, sen a música iba a ser moi difícil, eu sería moi infeliz, ou sería máis infeliz do que fun en determinados momentos sen a música. A música acompañoume sempre, xa non che digo nada cando entran os cantautores e empezas a ver todo ese movimento de protesta,
pero ao mesmo tempo de poesía, de facer magníficas cancións. Joan Serrat fai fermosas cancións, Luis Eduardo Aute, que logo tive a sorte de coñecer, fixo auténtica poesía dende o meu punto de vista, Pablo Guerrero, Amancio Prada a súa maneira, en fin, logo empezou todo, pero a música para min foi a verdadeira revolución persoal. Pode haber poesía sen música, Antonio? Pode haber poesía sen música? Difícil. Poesía sen música, eu creo que a poesía ten que ter a súa música, non unha música unívoca, nin uniforme. Un bo poema ten que ter a súa música. Un bo libro de poesía ten que ter a súa música. Cando non ten a súa música, esa música que se percibe, é un poema frío, quizá moi ben construído, pero moi lonxe da emoción, porque eu relaciono poesía con emoción e música con emoción, e ambas as dúas producen unha sensación de unirse a esas palabras, a ese discurso que che fai desfrutar e gozar da palabra feita arte, non? Moitos críticos falan, Antonio, bueno, críticos e lectores tamén, da importancia que ten o mar na túa poesía. Isto queda claro tamén nestes artigos, porque hai artigos nos que falas do mar. Bueno, penso que é evidente que o mar ten moitísima importancia na túa poesía. Estou de acordo con quen di iso, porque penso que é evidente e ademais moi importante na túa obra. Pero para ti, Antonio, dende o teu punto de vista de poeta observador, que realmente é unha redundancia porque todo poeta ten que ser observador, en que sentido é poético o mar? Bueno, primeiro teño que dicir que a miña relación do mar, esa fascinación que eu sinto co mar, forma parte de os mellores momentos da miña infancia, paseinos xunto ao mar. Esas mañás de xullo e agosto que meu pai me levaba a Samil, para min eran os máis fascinantes de todo. Estabas agardando coller as vacacións para vivir eses momentos onde o mar. O mar quedou moi dentro de min e o teño presente sempre foi como unha luz. Cando penso no mar, penso na infancia e penso que foi unha auténtica luz que eu tiña dentro cando realmente había demasiada escuridade na miña vida e na sociedade na que eu vivía. Evidentemente, eso quedou aí, e como os poetas o que tentamos é sacar aquilo que levamos dentro e darlle forma. O mar é un elemento misterioso, é un elemento fermoso, é un elemento con moitísima brillantez, pero tamén con moitísimo negror. O mar é amoroso. Eu sempre digo que me deixo acariñar polas ondas do mar, pero ao mesmo tempo o mar tamén ten a súa vida, a súa personalidade, e hai que respectalo. E hai que respectalo desde dous puntos: non danando, non lixando, e hai que respectalo en canto o teu trato con el, porque o mar é perigoso e cando menos o esperas, pois podes recibir un gran desgusto, non? O mar é fonte de vida tamén. Galicia é un país eminentemente mariñeiro, non? Canta xente, cantas viúvas deixou o mar. Pois iso tamén ten esa parte tristemente poética, non? E eu, por exemplo, nos meus libros trato o mar de moi distintas maneiras. Non agocho, por exemplo, os naufraxios. De feito, en Pomar o mar hai un poema clarísimo que é dun naufraxio.
E logo, poetas galegos e galegas que cantaron as vivas do mar durante toda a historia. É dicir, o mar é amplo, é magnánimo, é agarimoso, pero tamén ten malas pulgas, como se soe dicir. E hai que comprendelo, e hai que respetalo, e hai que amalo. Entón, o teño tan interiorizado, ti ben sabes que levo 11 anos bañándome todos os meses do ano. Agas 2 meses, o de confinamento e outro que tive un pequeno COVID aí que me impediu, bañándome alo menos unha ou dúas veces, moitísimas en algúns meses, porque eu preciso do mar. Eu no momentos en que eu estaba triste, xa era adolescente, sentarme nunha rocha e mirar o mar me confortábame completamente. Entón, bueno, o mar esa forma parte indisoluble da miña personalidade, dos meus afectos e dos meus costumes. Poemar E o claro, mar. perdoa, e iso todo, lóxicamente, vese reflectido na obra que eu recordo que un primeiro conto que eu fixen para Chave dos Soños, por certo, un libro de relatos curtos que teven a fortuna de publicar en Árbore, colección que eu codirixía, pero que foi Carlos Casares a quen lle encantou ese libro. E había aí un relato que de alguna maneira estaba ou tiña que ver moito coa miña concepción da soidade, non? É dicir, eu sentime moitas veces como un neno triste falando coas ondas. E curiosamente, ou sin ser curiosamente, e precisamente por iso, eu escribí un relato que me gusta moito, ben curto, que se chama O neno que falaba coas ondas. Non son eu, pero case. Bueno, pois isto indica ata que punto estou vencellado ao mar e sin el non podería vivir. E dende o comezo da túa obra, porque A Chave dos Soños xa hai ben tempo que se publicou por vez primeira. Poemar o mar é o poemario polo que Antonio acadou o Premio Nacional de Literatura Infantil e Juvenil xa hai uns anos, e xa que falabas do mar, de falar co mar, de fitar o mar, como é a música do mar, Antonio? Como é a música do mar? A música do mar é amorosa e adormecente. Ti, por exemplo, estás deitado xunto ao mar, pechas os ollos e ese rum, esas ondas que rachan pouco a pouco van creando unha especie de poema de sal que nos oídos produce unha tranquilidade e un acougo que a mí me encanta. O ruido do mar é o ruido dos poemas de sal e de escuma que a min realmente me impresionan. Estou falando do mar normal. Non falo de un mar agresivo ou un mar enfadado. Ese é brutal. Ese son, é mellor non coñecelo porque leva moito perigo. É que a natureza é así. Hai que respectala e hai que saber ata onde podemos chegar con ela. E tamén o ruido do mar, o ruido da túa infancia, de algún xeito? En boa parte, sí. O ruido e, sobre todo, a visión das ondas rompendo e correndo cara a ti coa súa face de escuma. Cando era ben pequeno, fíxate, un recordo que eu teño, non sei, eu non recordo, 4 anos, non debería ter máis. O medo que lle tiña eu, non? Me achegábame, un pouco como fai Livi, non? Como facía Livi aquí. Achegábame a onda e cando viña corría para atrás, non?
E logo collelle medo e puñame moi lonxe, porque logo me querían levar e eu non quería. Hai que ir pouco a pouco entendendo a súa linguaxe, entendendo os seus costumes para poder querelo e amalo. Dicías antes, Antonio, que os mestres e as mestras ás veces non len tanto como deberían, por suposto que é unha xeralización, pero, bueno, falando de literatura, falando de libros, porque evidentemente hai unha certa metaliteratura nestes artigos, porque falas moito de libros, de autores, autoras, de obras, etcétera. Neste século XXI que estamos agora, cal pensas que debería ser o papel que a literatura debería ter na sociedade e que quizáis tantas veces non ten? É moi difícil nesta época, sobre todo que estamos a vivir, falar de literatura, porque cando falamos de literatura falamos de obras que debes, en principio, non, ler en silencio, as que lle debes exixir o carácter e a vontade literaria, porque senón estamos nunha literatura de evasión que, bueno, está ben, está aí, e se serve para que a xente pase ben, pois moito mellor que facendo outras cousas. Pero cando falo de literatura, falo de algo que me ten que producir reflexión, que me ten que sacudir, que me ten que sorprender, que me ten que meter dentro dos comportamentos das personaxes, e que realmente me deben exixir un esforzo para que poida gozar plenamente do que o escritor que quere facer literatura de verdade quede expoñer, non? Iso eu recoñezo que comporta un certo esforzo, non che digo nada en poesía, que é vital, non? Entón, esa literatura, esa boa literatura, axuda, evidentemente. Non hai tampouco fórmulas mestras para decir con isto xa se solventan, non. Pero é evidente que canto a xente máis reflexione, que se deixe levar menos polo banal, polo inmediato, poida reflexionar, poda coñecer comportamentos, poda aceptar ou non eses comportamentos, pode analizar e tomar partido, esa persoa está madurando por dentro. E esa persoa é moito máis difícil de manipular. Non digo que non sexa manipulable nun determinado momento, porque xa sabemos que como é a condición humana, pero é evidente que unha persoa formada que cree na literatura, aparte de gozar dela, está a formarse. E a min iso é algo que me preocupa, sobre todo, e preocupoume sempre como mestre, non? Dos meus alumnos, non? Sempre incidí moitísimo nese punto, se de algo estou orgulloso de ter feito iso cando non se facía demasiado, por outra banda, non? Entón, bueno, para min a literatura a parte de ser vida, porque na vida está precisamente, digamos que está da ISAE, non? Da vida, a literatura faiche en moitos momentos comprender moitas cosas, co cal pode ser estar máis comprometido con determinadas causas, porque creaches en ti unha personalidade forte, o debiches, polo menos cada iso tiñas que enfocar a túa vida, unha personalidade forte, unha personalidade coas súas dúbidas, pero tamén con certezas, és capaz de asumir moitas das cousas que se están producindo, que se produciron sempre, non? E que se seguen producindo agora, porque agora aínda por riba pois está o tema das redes sociais que están substituindo moitísimo o libro, que me dá un pouco de medo, non? Non estou en contra das redes sociais, pero creo que como todo precisa de ser ben utilizadas, non?
Entón, bueno, eu creo que se madura moito, que se aprende moito, que se desfruta moito, e que un se transforma tamén moito cando te enfrontas a libros de auténtica calidade literaria. Eso que se chama vontade literaria do autor ou da autora é fundamental. Non é a vontade de vender, non é a vontade de que digan, de que te chamen da televisión, non é, non, é a vontade de facer literatura. Sinceramente non todo o mundo o fai. Ti te has dedicado prácticamente toda a túa vida á docencia, á animación, á lectura, a chegar a lectura ás persoas, os alumnos e alumnas. Eh, Como se reflicte esa experiencia docente nestes textos de Sentado diante da fiestra? Pois reflíctese en distintos momentos nos que falo sobre a necesidade da lectura, sobre o que a lectura pode provocar, e de feito provocou en algúns alumnos que tiven no seu momento, como lle serviu para cambiar algúns dos seus comportamentos e ser moito mellores. Entón, se eu falo de todo aquilo, ou escribo sobre todo aquilo que realmente conformou a miña vida e os meus intereses, el facer nenos e nenas lectores foi un dos meus obxectivos. E a partir de aí, puiden conseguir ou non, pero o que se pode dicir, por exemplo, que cando eu empecé a dar clase e cando eu estudaba, a poesía é unha cousa considerada ridícula, considerada, bueno, para nenas cursis. Eso a mí rompíame, por que para nenas? E menos, por que nenas cursis? Pero de que estamos falando, non? Bueno, a sorte, a satisfacción que teño é que os meus alumnos dende sexto a cuarto da ESO, aos que lles dei terceiro e cuarto delles un obradoiro de poético nos últimos 4 anos da miña carreira docente, eu conseguín, primeiro, comezar todas as clases cun poema. Como cando eu prescribía libros, sempre prescribía un de narrativa e outro de poesía, 50%. Iso é impensable hoxe en día. Non se fai. Entón, con ese libro, que era de todo, que tiñan todos, cada neno, cada nena, comezaba unha clase en galego, en castelán, cun poema, e todos os demais recitaban despois ese poema todos xuntos, como se fose un coro ou unha orquestra onde as notas eran as palabras, os instrumentos era a voz, e o director ou directora pois era quen propuña. E iso chegou a callar tanto dentro dos rapaces e das rapaces que non te esqueceses un día que chegabas malhumorado por algunha razón e comezabas a clase e dicía, ai, Antonio, que falta o poema. Que conseguín con iso? Que moitos amasen a poesía. E sobre todo, conseguín que a poesía perdese esas características que se lle atribuían dunha maneira absolutamente inconsciente, pero ao mesmo tempo lamentable, de que estaba feito só para determinado tipo de público. Hoxe en día, todos eses alumnos, porque teño unha amiga que se chama Alba Piñeiro, que dá clase no colexio onde eu estiven, ela fai o mesmo, leva o mesmo. E dá gusto velos cando vai un escritor ao colexio e están todos recitando ese poema, recibíndoos cun poema en voz alta. Ben, pois, eses rapaces nunca sentirán que a poesía é algo cursi, nunca sentirán que a poesía é algo ridículo. Poderán ler poesía ou non, gustaralles co tempo ou non, deixarana e volverán a ela ou non, pero dende logo respetarana. Iso para min é moi importante, o respeto ás artes en xeral. Ti defendes dende hai moito tempo que aos nenos lles gusta a literatura, lles gusta a poesía,
que probablemente a quen non lles gusta a poesía sexa os adultos, os pais, os mestres, en algúns casos tamén. Mm. Se isto é así, e ti podes contaxiar o interés pola poesía nestes rapaces, por que pensas que tantos destes rapaces nalgún intre da súa vida deixan de ler? Bueno, iso é algo bastante lóxico, non? Digo, tristemente lóxico, non? Os rapaces van evolucionando, empezan a ler, desfrutan coa lectura, e logo chega o momento da primeira adolescencia, aproximadamente, e teñen outros intereses. En xeral teñen outros intereses. Hai quen non, que mantén a súa lectura diaria ou case diaria, e outros que evidentemente pois se deixan levar por algo máis doado, moito máis fácil, como son, bueno, agora pois eso, as redes sociais, os móviles, todo o que significa a informática. Resúltalles moi atractivo porque están vivindo a era precisamente da informática e séntense parte desa era, non? Entón, bueno, iso é unha das razóns evidentes. Outra é que moi probable que a mellor na casa non se lea, co cal, pois, o efecto espello falla. Pero eu estou convencido de que os que levan a semente ben prendida dentro da lectura vai chegar un momento en que a retomarán. Eu neso son absolutamente optimista. Entón, bueno, hai que cubrir etapas. Por que son os adolescentes tan como son e despois deixan de selo? Bueno, porque están uns cambios hormonais, uns cambios psicolóxicos, uns cambios de costumes, e, bueno, ás veces deixan o que lles custa, ainda que lles guste, por algo máis sinxelo, máis inmediato, pero o máis importante é ter sementado dentro deles esa necesidade da palabra, non? E para min iso é moi importante porque, Antón, a literatura é o culto da palabra. Entón, a palabra é algo innato ao ser humano e hai que coidala, e hai que cultivala. E non se fai, eso xa sería outro problema. A literatura infantil e juvenil é outra das temáticas de moitos destes artigos que escribiches para o Faro de Vigo e que agora se reúnen neste libro sentado diante da Fiestra, publicado non hai moito pola editorial Elvira, e bueno, ti dirás que non porque probablemente o dirás, pero ti és un dos escritores de literatura infantil e xuvenil máis importantes que hai en Galicia e en España. Gustaríame saber, Antonio, que presenza na túa obra ten a túa propia infancia? Eso preguntaronme onte nun podcast, máis ou menos. Pois non o sabía, non o sabía. Pois mira, Antón, eu creo, sinceramente, que, sobre todo, nos primeiros libros que escribín, a miña infancia estivo moi presente. E hai un certo toque, ás veces, crítico e un pouco triste, para entendérmonos, que ten que ver coa miña infancia. E logo, hai outra cousa, e é que como eu non tiven, cando era neno, a oportunidade de ter bons libros, boa poesía, etc., quero que os rapaces e rapazas de hoxe, na súa infancia, teñan aquilo que eu non tiven, e que nós non tivemos. E para iso escribo para eles. Porque eu creo que senón non o faría. Ser mestre durante toda a miña vida mostroume que realmente os nenos precisan da literatura. Bueno, eu creo que os adultos. Creo que as historias son innatas ao ser humano. Todo o mundo goza e desfruta
coas historias, que de historias. E lóxicamente, sempre quixen que eles tiveran, perdón, que eles tivesen o que eu non tiven. E creo que nese sentido fixen moitísimo esforzo para iso, sin importarme un pouco ou nada as vendas. Eu buscaba aquilo que eu podía achegarlles, non? Achegarlles. Por iso adoptei a poesía para os nenos, deixando un pouco de lado a narrativa, porque a narrativa hai moita xente que escribe e a faino moi ben, pero poesía hai moi pouca xente que escribe e as editoriais cada vez volven outra vez a estar ou ser máis reacias a publicar poesía. Eu sempre quixen, tanto os meus fillos como os meus alumnos, que tivesen o que eu non tiven e que non sufrisen o que eu sufrín. Eu sempre respeto os gustos dos meus alumnos. Recordo, hai moitos anos, cando discutían, cando os alumnos de oitavo descubriran a CDC, recordo perfectamente que estaban moi colgados da CDC, e eu dicía, a CDC son boísimos, pero tamén botade unha ollada atrás, escoitade a Led Zeppelin, a ver que vos parece, escoitade a Deep Purple, a ver que vos parece. É dicir, abríalles camiños, respetando o que lle gustaba, porque aparte era bo gusto, decir, a CDC é un gran grupo. E o mesmo pasou con meus fillos, que nunca lles dixen isto que lees, isto que escoitas non vale para nada, como eu escoitaba continuamente. Sempre respetei os seus gustos e sempre me gustou, ademais, achegarme aos seus gustos para poder compartilos. E iso para min foi moi bonito. E iso é algo que sigue sendo, e algo polo que eu escribo para os nenos. Se non fose por iso, non tería sentido que eu escribise tanta literatura para os nenos. Por iso foi un modelo para min tamén, é algo que tento facer eu tamén, agora que eu tamén teño unha filla, e penso que é moi importante moi ben que o estades facendo. Non é que sexa un consello, pero sí que é un modelo importante, penso, neste sentido. Xa que falas de gustos, Antonio, ti és un gran escritor de literatura infantil e juvenil, pero tamén un gran lector de literatura infantil e juvenil. Que buscas ti en obras de outros escritores dese tipo de literatura para dicir, este é un libro recomendable, este é un libro que a mí me gusta, é un libro que a mí me interesa? Busco a calidade literaria, o ton en que se escribe, a historia que se conta, a honestidade con que se fai, e ademais valoro moito aquilo que eu non sería capaz de facer, e xa o fai outra persoa. E ese de escribir para que os rapaces sentan a paixón lectora, para mí é un dos grandes digamos, méritos ou valores que tivemos os que comezamos a escribir literatura infantil e juvenil cando non había nada. E penso en Agustín Fernández Paz, e penso en Xavier do Campo, e penso en Fina Casal de Rei, e penso en Paco Martín aquí en Galicia, pero tamén penso en Alfredo Gómez Cerdá, tamén penso en Pilar Mateos, tamén penso en Fernando Alonso, tamén penso en Jordi Serrifabra, evidentemente, tamén penso en Manuel María, e tamén penso en xente, Carlos Murciano, que dende o seu punto de vista tentaron crear unha literatura que non había. E iso para min é algo verdadeiramente excepcional. E logo xa non digo nada se abrimos as portas cara a fora, a influencia que tivo Roald Dahl, por exemplo, Gianni Rodari, que son verdadeiros creadores, innovadores e guías fundamentais para que a literatura infantil e juvenil tan denostada por parte de algúns tivese esa dignidade, non? Para poder dicir estamos diante de libros de literatura, non estamos diante de libros simplemente de divertimento.
Valoras o que fai diferente os demais? Falabas de Roald Dahl, hai un artigo no que Sempre, falas. sempre valoro moito o que fan os demais cando realmente vexo que hai unha idea clara literaria de facelo. Hai un artigo no que falas, por exemplo, de Roald Dahl, artigo que eu comentei no, na canle de YouTube xa hai un tempo, cando saiu originalmente no xornal, ese valoras o que fan os demais que é diferente, que coidas que é diferente da túa propia literatura? En que se diferencia a túa literatura dos teus contemporáneos ou dos demais escritores da túa xeración? Bueno, en xeral, os escritores da miña xeración, tanto en Galicia como fora, sempre estivemos moi preocupados polo ser humano. Polos nenos ou nenas a que hai dirixido iso, en crearlle situacións que lles permitisen ser críticos e gozar ao mesmo tempo con iso, non? E cada un o fixo segundo a súa calidade literaria, non? O sea, según o enfoque e según as súas posibilidades. E creo que é moi rico o corpus literario que hai tanto en Galicia dos primeiros escritores e escritoras esquecía a Concha Blanco e algunha xente máis e realmente eu creo que había sempre un compromiso ético e un enorme amor polo lector ou lectora cando realmente tivese ese libro nas mans. E ademais acudilo un pouquiño para que espertase, non? E para que vise un pouco máis alá das páxinas, para que vise un pouco máis alá da súa vida, da súa casa. E iso para min foi moi importante e eu fixe dunha maneira, Agustín facía de outra, todas absolutamente válidas, todas digamos que interesantes, bueno, e iso é o que é moi importante, o que lle daba variedade temática, variedade lingüística, variedade tonal, e logo, sin esquecer, as ilustracións que acompañaban en moitos deses libros, pois unha visión plástica e unha educación plástica, porque os álbums, por exemplo, tiveron unha enorme importancia no seu momento, e a educación plástica dos rapaces. Era todo un conxunto destinado a mellorar a calidade tanto de vida como de espírito dos rapaces e rapazas. Foi unha época moi dura, porque non había nada e había que partir de cero, cando non de menos uno, ou de menos un, pero moi fermosa porque eu considero que foi a época máis auténtica da creación literaria. Bueno, Antonio, temos un par de temas máis que me gustaría comentar que ademais teñen que ver con contidos destes artigos que aparecen en Sentado diante da fiestra, un dos últimos libros publicados por Antonio García Teijeiro, que ten unha bibliografía extensa e que sempre está a crecer, artigos publicados no Faro de Vigo, na sección Estela, escritos originalmente en lingua galega. Antonio, Álvaro Cunqueiro dicía que cando ele escribía en galego e cando ele escribía en castelán era diferente, soaba diferente, a escrita era diferente. Estás de acordo con Álvaro Cunqueiro? É dicir, a túa elección do galego, ademais de ser unha elección consciente, fai que escribas dun xeito diferente? Pois iso terían que dicilo os lectores, non? Se don Álvaro dixo iso, que diga don Álvaro vai a onde faga falta, non? A verdade é que non foi fácil para min asumir o galego como lingua non só verbal, sino tamén escrita. Non foi doado. Estaba acostumado toda a miña vida a ser educado en castelán e contra o galego, non? Entón, non foi doado. Pero eu recordo que nun principio eu sentíame, lóxicamente, moito máis a gusto
escribindo en castelán, claro, as primeiras, recordo versos de agua, que saiu, pero saiu dunha maneira tal. Escribir, por exemplo, a poesía en galego xa me costou ao principio un pouco máis, porque un principio eu sentía que estaba traducindo, pero a medida que pasou o tempo, e grazas ás lecturas enormes que fixen de literatura galega e de poesía galega, chegou un momento en que eu xa me esquecía do castelán e escribía directamente en galego, non sei se de outra maneira, eso non serei eu quen tiña que dicirlo, non? Pero sí dunha maneira auténtica, non era unha traducción. De feito, a min non me gusta nada facer traduccións dos meus libros. Bueno, aí está a importancia do compromiso e tamén do compromiso lector. Porque se ti queres cambiar para escribir, como non leas moito en galego, tes moi poucas posibilidades. Eu non tiña a sorte pois, de ter todo ese volume de palabras e de expresións pois, que tiñan aos meus compañeiros vamos, imos chamarlle así, de xeración, a chamada xeración Lamote, que lle puxo Manuel Bragado, porque xa eran xente que levaban o galego dende o berce, non? E eu non, o meu foi unha loita. E iso hai que comprendelo. Entón, bueno, pois non sei se, pero te podo decir que agora, cando quero escribir algo en castelán, se me vai o galego. Está o galego aí. O cal me encanta, non? Porque tamén se supera iso, non? Pero está xa moi interiorizado, está moi instalado no meu discurso literario. Eu creo que probablemente escriba o PSOE de distinta maneira. De feito, eu cando leo por aí, cando vou fora, tanto en Galicia, bueno, en Galicia non, pero en España, o resto de España, ou en América, eu leo en galego sempre. Leo sempre algún poemas en galego e sempre dicen que bonito, que ben soa. Bueno, iso para min é fundamental. Iso para min é fundamental porque, de alguna maneira, conseguín algo que non todo o mundo podería conseguir, senón é a base dun enorme compromiso coa lingua, a cultura e a literatura galegas. Podía ter fallado, podía seguirme mal, podía terlo intentado, non me sentiría frustrado porque polo menos lo intentei, pero afortunadamente estou moi satisfeito. E se unha das cousas que máis me gustaron a min de gañar o Premio Nacional foi que foi poesía e que foi en galego. Iso xa é un espaldarazo definitivo para creer que a miña escrita en galego é digna. Tes tamén, Antonio, un pasado que non todo o mundo coñece dentro do deporte. Xogador de fútbol, de balonmán, adestrador de balonmán tamén, pero máis importante, porque estamos a falar do balonmán na división de honra nos anos 70, na época no que o balonmán non era profesional, entón non tiña o balonmán pois non vou dicir a importancia, pero dende logo non movía os cartos que movería despois, pero Antonio García Teijeiro foi porteiro, ademais de elite dentro do balonmán. Polo tanto, algúns dos textos que aquí aparecen teñen que ver co deporte tamén. Entón, Antonio, a pregunta penso que é obvia. Que relación ves ti entre deporte e literatura? Existe unha relación entre deporte e literatura? E se non existe, debería existir unha relación entre deporte e literatura? Algúns autores escribiron, algúns grandes escritores escribiron sobre fútbol, concretamente, ¿no? Que me parece o menos deporte de todos os deportes, ¿no? Polo negocio que o envolve, ¿no? Para min, evidentemente, non hai ninguna relación. Eu dicías aí que escribí 50 artigos de Estela, pero 50 artigos de Estela máis un, ¿no? Sí, 50. Dixen 51, pero realmente 50 máis un. 50 máis un, porque según quixen poñelo polo meu sentimento azul celeste, ¿no? Como me pediron na Farodillo cando foi o centenario que escribise un artigo, pois escribino e incluo aí, non? O deporte, para min, cando é deporte puro, é maravilloso. Para min, a min axudoume moito cando era novo, cando era pequeno, porque me socializou moitísimo, axudoume a socializar, a non quedarme aí de neno orfo,
que non se relacionaba, a asumir e aceptar as derrotas, saber aceptar as victorias tamén, superar as frustracións, valorar os éxitos e, sobre todo, o esforzo. Porque era un esforzo puro, non era un esforzo por diñeiro, non era un esforzo material. O deporte, dende o meu punto de vista, está corrompido por diñeiro. En canto os intereses empezan a saírse de nai, o deporte deixa ser deporte para convertirse en un pobre espectáculo. Xa non é o que realmente, en principio, debía ser, non? E que conste que profesionalizar o deporte non significa, ou non teria que significar as barbaridades que se están vendo. Desde federacións ata dirixentes, por suposto, deportistas, a utilización política que se fai ás veces dos deportistas, e o diñeiro que se move. Se pode ser profesional honrado, como hai médicos honrados, como hai albanéis honrados, como hai mestres honrados e como hai zapateiros honrados. O ser profesional non indica chegar aos puntos en os que chegamos. Hai moita violencia soterrada no deporte e ese soterrado ás veces aflora. E cando aflora pasan cousas que é vergonzoso. Por iso que o deporte ten que estar moi relacionado coa educación. Aos nenos hai que educalos dentro do deporte. Eles van responder en función dos estímulos que reciban. Se o que están vendo son chulerías, ameazas, violencia, os rapaces ao final rematarán sendo iguales ou iguais. Se realmente un rapaz ten un pai que o está forzando para que xogue, que faga deporte, que faga tal, porque quere que sexa Maradona, o Messi, pois evidentemente ese rapaz vai sufrir. Ou teña que ser como Federer, ou teña que ser como Djokovic, non? Hai xente, hai pais que queren deitar nos seus fillos todos os seus fracasos, non? E queren ainda por riba presumir e se poden sacar diñeiro moito mellor. Iso é nefasto. Entón, bueno, eu creo no deporte como elemento educativo. Eu creo no deporte como elemento de respeto, pero non creo no deporte como elemento de negocio. Entón, agora, cada día é máis difícil separar o que o negocio é irracionalidade co que é educación e a racionalidade, non? Estamos vendo agresións a árbitras pequenas, novas, insultos. Pero que é isto? Ata onde queremos chegar? A min iso dame moitísimo medo e creo que niso a literatura pouco ten que facer, a literatura ten que seguir o seu camiño e o deporte teríamos que melloralo entre todos dende a educación, dende non recortar en educación, en cultura, etcétera, etcétera, pero dame a impresión que non van a ir os tiros por aí. Pero o deporte préstase moito a narración, a creación, sí, a épica mesmo, non? Entón, se isto é así, a literaturización mesmo en algúns casos, se é así, como se pode explicar, por exemplo, que haxa tantos, ou que sexa tan difícil atopar deportistas, futbolistas, sobre todo, que amosen interese pola literatura? Bueno, eso forma parte da sociedade. Se unha sociedade non lectora, non vas pedir aos deportistas que lean. Quizás son os menos, en xeral, non? Son os menos culpables de todo, porque un futbolista vive nunha burbulla. Estea na división que estea, hai burbullas de determinados... Hai xogadores juvenis que os ves pola rúa e este tío que un xogador dun equipo filial e pouco menos cree que mira por arriba do ombro a xente. A ver, o deporte non deixa de ser un reflexo da sociedade. É evidente tamén que se unha sociedade non lectora non vai provocar deportistas lectores. Eso está claro, teñen que darse circunstancias moi especiais, como hai xente, como hai algúns, pero todos sabemos quen son porque son os mesmos sempre contados. E entón, a literaturización sí
hai xente que sabe facela moi ben, crear literatura de deporte, como Eduardo Galeano, por exemplo, que a mí me gusta moitísimo, ¿no? Ou escritores argentinos que Fontana sempre Rosa, fixeron, por exemplo, sí. por exemplo, Fontana Rosa, fai un relatos verdadeiramente excepcionais, non? Sobre iso. Pero porque van buscando moito máis a psicoloxía do deporte en si mesmo, a reacción dos que rodean o deporte, e a psicoloxía tamén daqueles que poden ler eses libros sen prexuizos, non? A min pasoume co libro de relatos de Fontana Rosa que leí hai uns meses e carai, aí hai moito de socioloxía e de psicoloxía do deporte. A min aí sí que esa literatura me interesa. Se van a contar 4 historias sin importancia, paso delas. Pero claro, se lees a Galeano, por exemplo, un queda auténticamente maravillado que e iso que escribe de moitas veces de xogadores, adestradores uruguaios e tal, que ti non coñeces, porque claro, non forma parte un pouco do teu mundo, pero claro, é que contan as cousas e sobre todo sabe contalas tan ben que é unha auténtica maravilla. Entón, bueno, a min gustaríame que hubiese máis literatura, máis deporte, literatura. Eu creo que aí donde o deporte que mellor se literaturizou foi o boxeo. A min dá a impresión que o boxeo e o deporte, é dicir, hai magníficos escritores, magníficas escritoras que escribiron sobre boxeo e creando verdadeiras obras de arte. Entón, sí. Bueno, iso eu aplaudo, pero eu creo que en xeral, porque se fixa máis na parte humana do deporte, que o deporte en sí mesmo. Eu creo que o deporte, nese sentido, non achega moito a literatura, a verdade. Hai quen non o sabe, pero Sir Arthur Conan Doyle escribiu magníficos relatos sobre boxeo, aunque, por suposto, é moito máis coñecido polo seu famoso Sherlock Holmes, pero... Joyce Carol Oates, se non me equivoco, tamén. Joyce Carol Oates tamén, sí. Pero a min sorprendeume moito cando tiven a oportunidade de ler en traducción española os relatos de boxeadores de Sir Arthur Conan Doyle. Antonio, ti tamén o faz moi ben, e para rematar quero ler un pequeno parágrafo aquí. Ti escribiches isto, pois neses intres nos que o Celta chegaba ao seu centenario. Penso que está moi ben descrito aquí o que ese sentimento significa para ti, pero tamén para milleiros de outras persoas, entre as que me conto eu tamén. Rematas dicindo nese artigo o sentimento azul celeste: lembranzas dos meus primeiros anos como celtista, agora que o club cumpre 100 anos de vida, eses anos que marcan con lume o amor a unhas cores, un amor indestrutible, unha homenaxe a meu pai, a quen lle debo a fondura dun sentimento, ese sentimento azul celeste que non perderei endexamais. Que significa ese sentimento azul celeste para ti, Antonio, e que relación pode ter ese sentimento coa túa vida e mesmo coa túa obra? Pois é o elemento afectivo, non? Durante moito tempo para min o Celta foi unha grande ilusión. Xa dende ben pequeno estaba na misa pensando no partido das 4:30 da tarde, cando era ben pequeno, non? Importábame pouco que se estaba dicindo ali, eu tiña entre cella e cella o partido de Balaídos, non? Bueno, pois foi iso, a parte dos afectos, non? Eu con meu pai tive moitos encontronazos e pensábamos absolutamente diverxente, non? Pero co agarimo que me levaba o fútbol e o que nos uniu neses momentos foi o que tentei transmitir a meu fillo. E entón, para min, o Celta é meu pai, para min o Celta é meu fillo. Para min, o Celta une de moitas outras maneiras, que hai outras moitas maneiras de que me unan, pero esa tamén. E ese é un sentimento que non se pode explicar. É un sentimento de amor profundo a unhas sensacións, aínda que tal como está o fútbol cada día pareces un pouco máis ridículo pensando iso, non? Pero eu sigo tendo esa, non sei, esa semente que está aí
e que me uniu a persoas, pero sobre todo a persoas moi queridas. Eu teño a carteiriña onde ia o carné da miña nai. O sea, eso quero entender que miña nai tamén foi en algún momento socia do Celta. Meu avó era un profundo admirador do Celta. Meu pai era... Entón, bueno, o Celta forma parte da miña vida e punto. Tampouco teño que pedir perdón porque se xa algo tan prosaico con relación a todo o que estábamos falando, non? Non me gusta o fútbol actual, non me gustan as cousas que se moven, pero o Celta para mí sempre será o Celta. O Celta sempre me recordará a meu pai, a meu avó e a ti, Antón, que che vou decir. Para min levarte o fútbol da man ou sin ser da man e comentar con sentido común o que estábamos vendo e as chorradas que se estaban dicindo ao redor, pois forma parte de da miña vida. E eu que intentei é que ti entendeses o deporte xusto como eu entendía. Estou moi satisfeito porque é así, ademais, como ti o entendeches, non entendiches. Entón, moi satisfeito. Para min o Celta é eso, é unha sensación, é un sentimento, e o terei ata que morra. En ese sentido sí que se achega, Antonio, o Celta, o deporte, a música e a literatura, porque tamén ten que ver cos sentimentos do mesmo xeito que as outras cousas teñen que ver cos sentimentos, e se hai algunha cousa que non ten que ver cos sentimentos, pois eu non sei o que é realmente na vida. Os sentimentos e dos afectos, Antón. Precisamos dos afectos, dar e recibir afectos. É moi importante, porque o ser humano deshumanízase se lle falta a emoción, o afecto, os obxectivos para acadar dunha maneira ética e solidaria, non? Entón, eu loito por ser, con todos os meus defectos e con todos os inimigos que poida ter, e ser unha persoa honrada, honesta, que agasalla con afectos e que lle gusta recibilos tamén. Pois sobre todo iso, e sobre moito máis, porque non falamos, por suposto, de todo, só dunha pequena porcentaxe. Antonio reflexiona neste libro, Sentado diante da fiestra, publicado non hai moito pola editorial Elvira, magnífico deseño, pinturas, ademais, de Xulio García Rivas, un limiar de Manuel Bragado, bueno, un libro realmente excepcional en contido e en presentación, Sentado diante da fiestra, do meu pai, Antonio García Teijeiro, o noso convidado hoxe nesta edición en galego do En Vez da Páxina. Antonio, se me permites, moitas grazas por estar aquí e douche a última palabra. Sí, no. Quería simplemente, en principio, salientar e felicitar ao grupo de Editorial Elvira que creu profundamente neste libro. Non sabes con que ilusión Xavier Romero aceptou orgulloso publicar eses artigos. Con que ilusión Arantxa Matriaín foi a editora perfecta, correctora, comentando, levando todo de unha maneira absolutamente profesional, non? Profesional, pero con agarimo. O deseño de Rubén Romero, un gran deseñador, que me sorprendeu, ademais, con esa apertura das páxinas que o fai algo da cuberta, perdón, que o fai la cuberta e la contracuberta tamén, porque a contracuberta tamén se abre, non? Entón, iso chama moitísima atención e indica que hai unha mente moi creativa aí, non? A Xulio García Rivas teño que agradecerlle esas pinturas. Con Xulio síntome auténticamente identificado sempre. Aquí puxo unha vez máis o seu traballo para que isto saíse moi ben. E a Manolo Bragado, evidentemente, por facer un limiar tan agarimoso, tan cheo de sentimento e de realidades, non? Tamén é algo que lle quero agradecer. E, dende logo, Antón, a ti por darme a oportunidade de falar sobre todo isto, por poñer o libro, digamos, que no espazo,
e que realmente me sentí moi cómodo falando contigo. Esquecíme durante moito tempo, durante casi todo o tempo que eras o meu fillo, e iso fala moito da túa profesionalidade, porque ti, aínda que te dediques a outras cousas, a dar tus brillantes clases na universidade, és un magnífico profesional da radio, fuches sempre, e tamén das artes audiovisuais. Así que moitísimas grazas, foi un placer, está sempre. Gracias a ti, Antonio. De novo, sentado diante da fiestra, Editorial Elvira, Antonio García Teijeiro, unha escolma interesantísima de 50 artigos, máis un que é ese do sentimento azul celeste, recomendadísimo dende aquí, dende o envés da páxina. Se alguén ten algún comentario que deixe pola parte de abaixo do vídeo, podemos entrar en conversación sobre este libro, estes temas que aquí se tratan ou calquera outro. Dende Jackson, Tennessee, o envés da páxina, despedímonos xa ata a vindeira ocasión. Grazas, Antonio. Un placer.